Bem, Paco, primeiro de tudo, deixa eu ver se tu me vês aqui, agradecer-te muito. Infelizmente não pudemos ter o Paco connosco hoje porque ele está em trabalho de campo e então era difícil vir de Monção a Coimbra rapidamente. Então o Paco hoje está connosco online. E é com muito gosto que temos esta tertúlia, porque o Paco foi o vencedor do concurso de ideias de 2024 da Sociedade Porteriana e por isso vamos ouvir falar sobre o projeto que foi desenvolvido neste contexto em particular. Dito isto, Paco, podes partilhar? Eu acho que ainda não tens autorização, eu vou-te dar. Ok? E muito obrigada pelo teu tempo. Pronto, obrigado. Obrigado, Sílvia. E obrigado a todo mundo que está aquí sexa online, sexa aí presencialmente. Peço desculpa por non estar presencial, eu gostaba inmenso, mas non dan os quilómetros para chegar a tempo. Mas pronto. Ben, o primeiro de todo, isto quero que sexa tamén, non quero que sexa isto unha aula maxistral, nin unha palestra así super pro. Por tanto, cualquier dúbida, por favor, pregunten, fiquen a vontade, está ben? Quero vos falar un pouco sobre os segredos ben guardados que esconde o Parque Natural do Albán. Eh, esta foto de capa é ali no Albán, lá acima no Plan Alto. Ainda não vemos em modo de apresentação, Paco. Ai, caramba. Un momentiño. Aí está. Moito mellor. Perfeito. A ver, déxame aquí minimizarme. Así. Ok, ótimo. Pronto, vos estaba a falar de que esta é unha imaxe de lá acima do Plan Alto, onde xa podemos ver que este lugar é potencialmente espectacular. Por qué? Porque temos lameiros, temos carballeiras, temos ribeiros, temos roxas, temos diferentes tipos de habitats moito xiros e moito importantes, non? Mas antes de dar paso ao tema propio da tertulia, eu gostaba de preguntarvos non, gostaba de falar un bocado desta estructura que están a ver aí no vosso ecrã. Cando nos falamos de gallas, sempre aparece deseñada na nosa mente, na nosa consciencia, o bugallo. Típico bugallo que está no carballo. Pronto. Mas, de facto, embora o bugallo é unha galla, existen moitas gallas diferentes en outras especies diferentes de plantas que non só no carballo. Por exemplo, especies de gallas, temos especies de gallas, por exemplo, nas urces, nas roseiras, por exemplo, no castañeiro, por exemplo, etc. Entón, temos unha grande diversidade de gallas en diferentes plantas, en diferentes especies. Mas a cuestión é, pronto, este rapaz estamos a falar de gallas e de bugallos, mas que é unha galla, que é un bugallo? Pronto, basicamente son unhas estruturas maravillosas. Por qué? Porque digamos que unha mistura entre unha planta, unha quimera entre unha planta e un animal. Son estruturas, digamos, vamos chamalo así, son estruturas diferentes das plantas que son provocadas pola interacción con un insecto, con un organismo. Pode ser un insecto, pode ser unha bacteria, pode ser un virus, pronto. Poden ser diferentes tipos de organismos, non? Esta relación o que vai provocar é que a planta vai reagir de tal maneira que vai formar esa estrutura diferente que é única característica do organismo que forma a galla. A partir da estrutura das gallas, nós podemos identificar frecuentemente, non sempre, mas moito frecuentemente conseguimos identificar o organismo formador da galla. Por tanto, non precisamos de guías, non precisamos así de grandes coñecimentos para chegar ao nome da especie. Basicamente, como se forma un bugallo, como se forma unha galla, o bixiño, neste caso un insecto, unha vespa, vai pôr os oviños nos tecidos da planta
A larva, o viño e a larva van comunicar, van interagir coa planta por medio de hormonas vegetais. A planta vai interpretar que eso é parte da planta, parte de si mesma, entón vai comezar a formar tecido vegetal á volta da larva. Pronto, pasado un tempo, a larva transformase en pupa, e a pupa en adulto, e o adulto emerxe, sae da galla e reinicia outra vez o ciclo de vida. Mas as gallas son unha coisa, son estruturas moi, digamos, son estruturas fascinantes. Por qué? Porque podemos encontrar dentro delas organismos que están fortemente interrelacionados con eles. Temos, por un lado, temos o formador da galla, por outro lado, temos os parasitoides, que son outros organismos que se alimentan do formador da galla, e despois temos por exemplo, os hiperparasitoides, que son parasitas dos parasitas que parasitan o formador da galla. Mas tamén despois temos os inquilinos, que son outros vixiños, outros organismos que simplemente utilizan a galla como, digamos así, como casa de ferias, sen un uso trófico, digámoslo así. Todos estes organismos que están interrelacionados van criar un microcosmos, ou como gosto de chamalo eu, un gallaverso en miniatura. Esta, por exemplo, é unha rede trófica, é o gallaverso, digamos, vamos chamalo así, é o gallaverso das gallas do litoral portugués. Están a ver aí cuántas plantas temos no litoral portugués, cuántas gallas temos no nivel intermedio e como esas gallas se interligan con decenas e centenas de organismos diferentes entre parasitoides e inquilinos. O que están a ver aí que é moito complicado, de facto é moito complicado, é tan complicado que asemella a estrutura, por exemplo, dun arrecife de coral, que todo o mundo ten na cabeza que son hábitats super complexos, super diversos, e que nós temos que conservar, que nós debemos conservar. Pois tamén temos, como debemos conservar os arrecifes de coral, tamén deberíamos pensar en conservar estes microgallaversos, estes microcosmos en miniatura. Pronto, estou a falar do que é unha galla, de como se forma, de cual é a importancia ecolóxica, mas de facto, pragmáticamente, cual é a utilidade dunha galla? Pronto, pois dende o punto de vista, ten moitísimas utilidades, dende diferentes puntos de vista. Dende o punto de vista do formador da galla, dos insectos, proporciona nutrición, protección contra inimigos naturais. Dende o punto de vista da planta, protección contra o frío, por exemplo, ou fixación de azoto. As leguminosas, por exemplo, os nódulos que presentan as leguminosas nas raíces, eh, basicamente gallas provocadas pola simbiose entre unha bacteria e a propia leguminosa, que axuda a fixar o azoto para a propia planta. Mas tamén para nós, como sociedade, as gallas teñen unha utilidade. Podemos construir brinquedos ou instrumentos musicais. Por exemplo, as coruxas, que son instrumentos que se poden facer cos bugallos, que basicamente son instrumentos de sopro, que imitan o son dunha curuxa. Poden experimentar, é un son moito xiro. Ou, por exemplo, muiños de agua. Nos ribeiros, acostumaba as crianzas lá, polo menos no norte, a facer este tipo de muiños de agua, colocalos nos ribeiros e ver como estaban sempre a xirar, a xirar. Pronto, por outro lado, tamén pode ser fonte de taninos, moito importante, por exemplo, para a industria das peles, medicinais, a especies de gallas que se utilizaron tradicionalmente para combater diferentes enfermidades, ou poden ser mesmo pragas, ou mesmo poden nos axudar a controlar especies invasoras. Porén, por toda esta importancia que ten as gallas, que presentan as gallas, o facto é que a maioría das gallas, a súa distribución, a súa bioloxía é moito pouco coñecida. O exemplo, por exemplo, teño varios exemplos. Un deles é, por exemplo, a galla da numularia, da Lysimachia vulgaris, que é provocada por un ácaro. Pronto, esta galla foi descrita, o sea, disculpe, foi encontrada en 1905 polo padre Tavares,
L'ano fundán, dende aquel ano até os tempos actuais, non se voltou a rexistrar. Só a partir do 2020 que encontramos uns exemplares en Lavos, o ano pasado encontraron exemplares en Vagos. O que nos chama a atención, están a pensar, é que se calhar é unha especie rara. O padre Tavares dice, efectivamente, é unha especie rara, mas de facto pode non ser unha especie rara. É simplemente que a maior parte das persoas presentan unha cegueira, vamos chamala así, unha cegueira para as gallas, non? Para observar gallas, para observar coisas pequenitas. E de facto é o que explica, por exemplo, a distribución da galla do umbigo de Venus até febreiro deste ano. Había moitos poucos puntos de distribución desta galla en Portugal. O que era curioso porque o seu hospedeiro, o umbigo de Venus, está ampliamente distribuído por toda a Península Ibérica, de facto. Pronto, foi proposta unha campaña nas redes sociais para tentar completar o que se puder coa axuda dos cidadáns cientistas a distribución desta galla. Eh, Fiquei espantado, por qué? Porque duplicamos o número de observacións en locais onde de facto ninguén había registrado esa galla moito antes. Pronto, tendo este contexto atrás, eu pensei no Parque Natural do Albaón. Por qué? Porque é unha pérola de reducidas dimensões. É un parque que ten moi poucas hectáreas, é un dos parques máis pequenos que hai en Portugal. Ten unha grande diversidade en cuanto a climatoloxía, en cuanto a hábitats. Eh, a altitude vai de Vals até as cimas dos, dos picos. E pronto, nel foron descritos ou registrados aproximadamente 400 especies de plantas e 184 especies de invertebrados. Este parque natural está dividido basicamente polo río Olo, que é o que faz de espiña vertebral do parque. Nós vamos facendo unha pesquisa de quais son os rexistros, qual é a fauna e flora que está registrada no Parque Natural, nas bases de dados. Vemos que, efectivamente, o Parque Natural pode ter esas 400 especies de plantas, tudo ben, vense. Poden ter esas 184 especies de invertebrados, tamén, tudo ben. Compramos ese argumento. Mas, olla, se ollamos, se facemos unha procura, unha pesquisa, sobre cuántas especies de gallas, de bugallos, están registradas no Parque Natural do Albaón. Oh, sorpresa, non hai niúma. E máis, as que están máis perto, están fora do parque, son especies moito comuns. É dicer, incluso as especies comuns de gallas, o bugallo, o bugallito, o pincel do carballo, que son facilmente recoñecíveis, ninguén dá por elas. Pronto, o sea, isto abriu unha xanela, unha oportunidade para eu o sea, propor esta pregunta é que ninguén pensa nas gallas. O sea, todo o mundo pensa en aves, pensa en plantas, pensa en insectos, mas e as gallas? E as gallas? Bueno, pois iso abre unha xanela, unha oportunidade para eu levantar esa cuestión e concorrer ao concurso da Sociedade Broteriana con esa idea. Basicamente foi proxecto PEPIC, as crónicas expedicionarias das gallas no centro de Portugal, que trataba de mellorar a comprensión da distribución das gallas en Portugal, mas co foco específico no Parque do Albao, no Parque Natural do Albao. Mas pronto, tamén é certo que, como acabo de falar agora, há moitas gallas que son moito comuns. Por tanto, olha, tamén para propor esta idea para mapear especies comuns é como dicer, vamos mapear piñeiro en Portugal. Non faz, o sea, non ten moito interese científico, digamos, non?
Entón, foquei un bocadito máis os obxectivos do proxecto para ter especial foco nas especies raras de gallas, como é o caso da Tafrina alni, que é un fungo que provoca gallas en forma de lingua nos amentos do amieiro, ou, como xa falei antes, da Ceria laticinta, da galla da numularia, na cual, no seu momento, tiñamos moi poucos rexistros en Portugal. Epa, era expectável que non, o sea, que non había rexistro simplemente por falta de amostraxe, non porque sexa de facto unha galla rara. Por outro lado, outro obxectivo que aínda está a decorrer o que quería era envolver e aumentar a literacia das comunidades locais sobre a importancia ecolóxica das gallas e a súa preservación, é dicer, quería tirar un bocado a venda dos ollos, tirar eses óculos de sol dos ollos das persoas para que tentasen ver un bocadito máis ou tentar identificar ou tentar perceber ou ollar para estas estruturas tan fascinantes. Pronto, o que se fez foi unha coisa mesmo, vamos chamalo maluco. Maluco se for un parque natural moito grande, neste caso non foi tan maluco, mas continua a ser maluco na mesma, que foi tentar dividir o parque en cuadrículas e facer dúas amostraxes no ano, unha na primavera-verán e outra na outono-inverno, coincidindo, digamos, cos ciclos fenolóxicos das gallas. Eh, Deseñamos facer transectos de 20 metros, de 40 metros cuadrados, totalmente aleatorios en diferentes habitats dentro do parque. E alén diso, en cuanto íamos de transecto en transecto, íamos tirando pontos, íamos tirando observações, obtendo observações casuais de gallas que pudésemos encontrar pelo camiño, aumentando así a diversidade, o número e a riqueza de especies de gallas potenciais que podían aparecer no parque. Pronto. En cualquier dos casos, identificamos as plantas, as gallas, a identificación das plantas cando non conseguimos de visu, colectamos as plantas e coa axuda do persoal do Xardín Botánico, do herbario de Coimbra, conseguimos identificalas. E depois facemos unha estima da cobertura de plantas e da abundancia de gallas que había nos transectos. Despois, o que fizemos foi todas esas observações fosen nos transectos, fosen casuais, carregámola na plataforma iNaturalis para que estivesen disponíveis non só para nós, senón para cualquier outra persoa que quiser procurar gallas. No final, construímos fizemos un pequeno análise de redes construindo unha rede de interacción entre planta e galla. Pronto, isto é unha serie de fotografías simplemente para ilustrar o que fizemos. Pronto, a selección dos locais, por exemplo, nós levamos sempre un sistema SIG onde nós estábamos xeolocalizados, sabíamos en que cuadrícula máis ou menos estábamos, qual era a nosa cuadrícula obxectivo. Despois tirábamos unha fita métrica para facer os transectos e despois pasábamos ali, se callar, pois unha hora, 2 horas, dependendo da dificultade do transecto e do tipo de vegetación, procurando gallas activamente. Poden ver aí dois tipos de habitats, un é no planalto, lá acima, nos picos, ao pé dos parques eólicos, outro é máis nos vales, ao lado nunha zona ribeiriña, procurando iso mesmo, procurando, por exemplo, a galla neste caso, na zona ribeiriña, a galla do amieiro. Fomos tamén por piñais con máis piñais impactados, con máis ou menos impacto, outras zonas ribeiriñas tamén, entramos tamén en bosques caducifolios, entramos tamén en bosquetes, en florestas como chama isto, de aciñeiras. E pronto, e no final facíamos eso. Diseñábamos o transecto, facíamos a recolla de dados e despois carregábamos e identificábamos todas as gallas. Aquí está a miña compañeira seguramente identificando algún tipo de planta, porque foi ela que me axudou no campo. Eu estou aí na imaxe central identificando unha galla unha galla no feto maxo.
neste caso provocada por un díptero, moito xira. E nos outros casos, sempre que conseguíamos, tentábamos abrir un bocado un pouco as gallas ou ver, para tentar ver, tentar fotografar as larvas no interior, non? No final, cando voltábamos para casa, máis importante, unha das cousas máis importantes que tamén facíamos era fotografar en alta cualidade as gallas. Pronto. Con todo este grande aparato conseguimos facer unha amostraxe, acho eu que bastante decente, dentro do parque. Atinximos diferentes habitats, diferentes zonas, bastante ben distribuído, e conseguimos 45 especies de gallas. O sea, pasamos de 0 a 45 especies de gallas no total dos totais, incluindo transectos e observações ocasionais. Pronto, este é un mosaico, é un breve mosaico. Aquí faltan moitas máis especies, mas pronto, é só para que vexan o que o que non está reflectido, o que non se mostra, o que non se mostrou, o segredo, digamos, o segredo que guardaba o Parque do Albán. Temos, por exemplo, no canto, neste caso, no meu canto superior esquerdo, unhas gallas dun timus, moito bonitas, son minúsculas mesmo. Despois temos gallas super comuns, por exemplo, na Urce temos estas, que son unhas pequenas alcachofriñas. Temos despois a galla, por exemplo, a galla do pincel do carballo, que é moito común tamén. Mas despois temos outras máis, menos comuns e máis curiosas, digamos, como pode ser, por exemplo, o pompón da roseira, por exemplo, que é super bonito, que ten un aspecto de boliña onde se espetan os alfinetes, as agullas, as costureiras se espetan os alfinetes e as agullas. Pronto, pois ten ese aspecto, é mesmo moito, moito bonito. Curiosamente, no Albán só encontramos un ponto onde nos conseguimos encontrar esta galla. Pronto, despois temos tamén as gallas donut, que son as Neuróteros numismalis, no fondo na primeira liña do mosaico. E depois temos tamén, na mesma liña da galla da roseira, temos a tafrina, a galla do amieiro, encontrada tanto na versión seca, no estado seco, como no estado máis fresco. Eh, Desculpe. No caso da tafrina, encontrouse no Val dos Galegos, na Cascata dos Galegos. Foi curioso, non estaba planeado, porque son galego, lembren, é só unha piada. Mas pronto. Un foi ali, e pois outro foi máis ao norte, na vila de Villó, nun amieiro que estaba isolado. No resto dos amieiros que estivemos prospectando polo parque adiante, non encontramos evidencias nin secas nin frescas da presenza da galla. É unha galla rara en Portugal, mas precisa ser mesmo estudada. Pronto, estes son resultados provisionais. Estas son as redes os ecosistemas, digamos, que nos encontramos, que nos descubrimos no Albán. Temos a rede de primavera-verán, a rede de outono-inverno e a rede completa. Pronto. Eh, a partida parece moito complexa. Non é moito complexa, non son moitas especies que entraron na rede, mas o facto é que é a primeira rede que está descrita para ese parque, quase con certeza é a primeira rede que está descrita para un parque natural. Unha rede de planta galla, quero dizer, aquí en Portugal. O que destaca aquí, factos que destacan aquí é, por exemplo, as fagáceas. As fagáceas ten unha carga moito elevada, unha riqueza moito elevada e diversidade moito elevada de gallas. As leguminosas tamén, o que nos dá a entender que quen quiser comezar a procurar gallas non ten por que procurar gallas en plantas pequenitas, plantas raras ou plantas pouco vistosas. Pode ir a unha xesta, pode ir a un toxo, pode ir a un carballo, pode ir a unha ciñeira e comezar aí a procurar gallas e comezar a treinar os ollos.
Outra coisa que nos chama a atención é que temos por primeira vez a cita da galla de Tafrina Alni no Parque Natural do Albán. Algo que é importante porque é unha galla moito rara, digamos. Outra coisa que nos chama a atención é que non encontramos a galla da numularia. Nós encontramos encontramos Lysimachia nun dos ribeiros, mas non estaba gallada. O que nos indica que ou non era o momento xusto, o momento que no que estaba presente, o momento fenolóxico adecuado para encontrar a galla, ou simplemente, pois olla, pois non chegou aí a galla e non está dentro dos límites do Parque Natural. Pronto, este é un zoom da rede xeral, para que ve, simplemente para mostrar a complexidade. Pronto, o que vos comentaba da galla do, do amieiro, pronto, está agora en revisión un artigo unha short note onde incluímos os dados do parque do Albán, onde mostramos por primeira vez un novo rexistro para incluímos un novo rexistro para micoflora portuguesa, dunha especie que non é así tan abundante nin tan común na Península Ibérica, embora no resto da Europa é unha especie bastante ben distribuída e común. Mas pronto, todo non pode ser un final, todo non pode ser felicidade nesta vida. E pronto, estes resultados tan épicos tiveron un final inesperado na campaña de verán. Por qué? No último día, pela noite, digamos que alguén lle deu na cabeza de, digamos, facer un xurrasco co meu carro. Mas no xurrasco incluíu o carro e incluíu tamén as amostras. Tiñamos moitas amostras recollidas de gallas, de plantas, tiñamos tamén equipamento que, pronto, desapareceu. Perdeuse, literalmente perdeuse. O que, pronto, non é para xorar, non é para facer o xoradiño, é máis, se voltamos atrás no tempo, a 1905, non vou tan rápido, se voltamos atrás no tempo a 1905, un boqueito máis aquí, vocês poden ler aquí o apéndice, a nota de marxen do, pronto, do padre Tavares que dice sobre esta galla. Non encontrei esta cecidia, esta galla, senón unha vez. Non sei como, perdi os exemplares entón collidos e asín a descripción ben pode ser que non fique de todo exacta. Por tanto, olla, se o padre Tavares en 1905 perdeu esta galla, tamén, olla, non vamos a xorar, non vamos facer un grande escándalo por perder, por esta desgraza. Foi unha desgraza, aconteceu. Pronto. Finalmente, após as desgrazas, non quero que deixar aquí unha nota triste nesta presentación, todo o contrario, porque despois en outono foi outra campaña totalmente diferente, donde nós acrescentamos especies novas de gallas para o Parque Natural do Albán, e no cual nós mantivemos o noso sorriso e o noso cariño por este grupo por este grupo biolóxico, no? Que son as gallas. De todas maneiras, este proxecto non tería acontecido sen o apoio, por unha parte, do concurso de ideas do 2024 da Sociedade Broteriana, que foi quen nos financiou as saídas de campo, o material de campo, toda a logística cá acima. Por outro lado, os técnicos do ICNF, especialmente o Enrique Acevedo, porque foi el quen nos proporcionou as autorizacións necesarias para a colecta e para visita de todas as zonas, incluídas as reservas integrais no Albán. Por outro lado, o Filipe Covelo do Herbario, porque foi el que en 4 ollares me dixo, olla, pois esta herba é tal especie, esta outra herba é tal especie, deixoume asombrado de como alguén pode observar, pode identificar unhas ervas en tan mal estado como as que eu lle proporcionei. Despois a Darinka, que é unha rapariga de aquí de Vilarreal,
coa que eu estou en contacto, estamos en contacto para facer a segunda parte, para retomar o segundo obxectivo, que é facer a parte social, a parte de divulgación. Pois a miña compañeira Liliana, que foi ela que me acompañou en toda esta aventura, e foi ela que me axudou a identificar o campo de visos as plantas, que me axudou a recoller os dados, e que me axudou tamén a analizar os dados. E finalmente, quero agradecer a toda a comunidade do iNaturalist, das Gallas de Portugal, porque tamén sen eles isto non sería posible, porque foron eles que me deron os primeiros dados, o primeiro empurrán, eh, para tentar desvendar os segredos do Albán onde non había gallas. Eu non sabía que non había gallas porque non está descrito en ningún lado, só vendo os mapas máis actualizados é que un consegue ver onde que encontramos ou non encontramos as gallas. Pronto, con isto acho que finalizo. Desculpen se fui, se demorei moito. Pronto, estou aberto a preguntas, comentarios, etcétera. Obrigado. Obrigada, Paco. Fantástico. Se calhar peço para tirares a partilha, porque assim podemos fazer perguntas e ver-te melhor. Ok. Chame ben, non? Obrigada, fantástico. Tenho pena que o final tenha sido inesperado, nesse sentido, porque era preferível que fosse inesperado noutro sentido qualquer, positivo. Exactamente. Mas pronto, oye, son historias que despois un pensa, cando un sexa vellote pode contar aos seus netos e dicer a min queimaron o meu carro cando eu estaba a facer campo. Ou pode ser tamén carne de meme que apareza por aí, olha, non vayas ao campo que te van queimar o carro. Bueno, pronto, E essa galha, pelos vistos, não quer ser colhida, não quer pois ficar non, em registro. pois non. Continuamos sem registro na galha. Pois non, pois Ah, non. bem. Alguém, eu abro as perguntas, não sei se querem fazer alguma pergunta. Eu só queria dar os parabéns e obrigada, porque de facto o meu conhecimento sobre galhas é muito empírico, continua a ser, mas de facto eu não fazia uma pequena ideia que havia tantas espécies que albergavam insetos, não é? Portanto, dentro dessas gamas. E tenho uma curiosidade em saber como é que lhe despertou este interesse por estudar este tipo de assunto, não é? Como é que chegou até a ciência? Olha, agora vou estudar, ver o que é que se passa aqui. Já tinha Vou- algo por trás? Surgiu agora? Qual é o percurso? Epá, eu vou ser sincero, vou ser honesto. Eu acabei o curso, acabei o mestrado, mas na Galiza non había oportunidades para continuar nese momento. Por tanto, eu tiña que comer, debía comer. Surxiume unha oportunidade aquí en Portugal, vin cá coa Elisabete Marchante para traballar co controlo biolóxico, cos bugallos, cos gallas do triquilogaster. E foi lá onde ela levoume un día a Sines, pronto, mostroume a metodoloxía, e basicamente eu non facía nin idea, eu só coñecía o bugallo do carballo, e non moito máis alén diso, o sea, para min era todo un mundo descoñecido. Pronto, levoume a Sines un día, a miña primeira ou segunda saída de campo, basicamente estamos a facer un transecto e eu fiquei así pensativo, o sea, fiquei fogo. Mas aquí eu non estou a ver nada, que aquí só estou a ver plantas. Eu estaba a ver a Elizabeth, estaba a vela, pá, agaxada, cos ollos esbugallados, a procura de gallas nas plantiñas. Por exemplo, na Santolina, por exemplo, ela estaba a procurar gallas. Estaba a procurar algunha coisa, non sabía ni sequer que eran gallas, estaba a procurar algunha coisa. Ela dicía que eran gallas, mas pronto. Eu acreditaba cegamente. Entón ela díxeme, olla, désete, axeóllate e ve aquí, olla aquí, procura gallas. Procura estruturas que sexan diferentes ao que tú coñeces da estrutura dunha planta, da raíz, da flor, da folla, tal, non sei que, non sei quanto. Pá. E aí eu comecei, fogo. Mas isto será? Ah, non, isto é un fruto. Ah, mas isto será? Ah, mas isto é. E aí foi onde eu comecei en plan de, fogo, isto é mesmo unha droga moito dura. Por qué? Porque comezas a perceberte de coisas que están a pasar diante do teu ollar, que están a pasar por diante de ti,
é que están aí e non as ves, e son mesmo fascinantes, mesmo fascinantes. Foi aí onde eu comecei a traballar con iso. Despois, máis por frente, co decorrer do proxecto co que cheguei a Portugal, xa entrei na parte das redes tróficas e aí xa foi, eso non foi droga, eso foi mesmo a miña perdición. Ver toda a complexidade, ver todos os bichos, ver toda a bixería que pode sair de unha estrutura de non moito, dunha estrutura non moito maior que, por exemplo, unha moeda dun céntimo, fica mesmo todo doído, todo fascinado. Pronto, foi a partir de aí que eu comecei coas gallas, achei que é un mundo fascinante, e por outro lado, o que comentaba, há moi pouca xente, en Portugal há moi pouca xente a traballar con gallas, é dicer, é un grupo, esquécenla, non, ninguén pega niso. Na España há máis xente, há máis especialistas, moitos grupos espectaculares, mas aquí en Portugal non. Entón, pronto, decidí en plan de, pronto, oye, xa que estou en Portugal, xa que estou a traballar con isto, vou continuar con isto. Apaixoneime co tema, e pronto, continuei. E foi así tal que, queimaron o carro, chorei, mas o sorriso voltou e continuou cas gallas na mesma. Non deixei de ir ao Albán a procurar gallas, continuo co sorriso e coa ilusión de sempre con este tema. Non sei se respondi a Obrigada. pregunta, todo isto. Sim, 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 sim. sim, sim. Obrigado. Mais alguma questão? Eu fiquei fascinada, faço eu, fiquei fascinada. É possível identificar pela forma da galha o organismo que a forma? Sí, a maior parte das gallas é posível. É dicer, é como se... tú sabes que o Paco é Paco porque ten a barba. A barba é parte do Paco. Está ben? Pois a galla é o que chaman fenotipo extendido, do formador da galla. É dicer, é unha parte característica do formador da galla. Por tanto, Ok. non há moita dúbida. Agora ben, há algunhas especies de galla que efectivamente non se consegue identificar, non se consegue chegar a nivel de especie, por exemplo, sen ter o organismo formador da galla. Há un caso curioso, por exemplo, no bugallito, que son esas boliñas, esas boliñas que aparecen nos carballos. Há dúas especies que son totalmente... Há dúas especies na Península Ibérica, Andricus collari e Andricus hispanicus. Pronto, a galla é exactamente a mesma. Esas boliñas só se distinguen, só se identifican pola morfoloxía do adulto do insecto. Por tanto, nós, especialmente de Coimbra po sul ou de Aveiro po sul, nós non conseguimos dicer se é unha especie ou outra. Porén, na Galiza, por exemplo, conseguimos dicer que moito probablemente sexa Andricus collari, porque non é a única especie que está lá, por cima descrita, e pronto, ten os seus hospedeiros. Mas lá embaixo, como están a conviver as dúas especies, precisamos do adulto para saber cual é a especie da galla. E um mesmo organismo pode infectar plantas diferentes. O E mesmo organismo, sí, pode? o mesmo organismo, o mesmo formador da galla pode haber varios casos. Pode haber varias situacións. Pode infectar só unha especie determinada de planta, ten unha Ser especificidade, específico, não é especialista. é exactamente un especialista moito forte, ou pode afectar a unha familia ou un xénero. Por Ok, exemplo, é o caso, por exemplo, deixem ver. Por exemplo, o caso a unhas boliñas na roseira, unhas boliñas moito pequenitas vermellas que aparecen nas follas. sim, Esas boliñas poden aparecer en diferentes especies do xénero rosa, ok. non só nunha especie de rosa, en diferentes especies do xénero rosa, mas non aparecen, por exemplo, esas boliñas, por exemplo, no pilriteiro, embora sexan da mesma familia, por Ok. exemplo. Eh, e pronto, hai outros casos, outras especies de gallas, por exemplo, nos carballos acontece que hai moitas especies de gallas que non só afectan o carballo galego, que é galego, bueno, oro cantábrica, oro mediterránica, oro cantábrica, o carballo, o cuerpo robo, vamos a voltar a identificación antiga, a nomenclatura antiga. Simplificar. Exactamente, non vamos complicar. Eh,
pronto, há moitos casos, como por exemplo ese exemplo, que temos gallas que o sea, que encontramos no Quercus robur, mas tamén encontramos no Quercus fascinia, por exemplo. Eh, que son iguais. Agora ben, é moito raro, por dicer que é moito, non, é moito raro que encontremos un formador de gallas pola súa forte especificidade, quero dicer, por ser un forte especialista, que encontremos un formador de gallas en familias diferentes, o mesmo formador en familias diferentes de plantas, por exemplo. É moito raro. Eu acho que non se deu o caso sequer. Non teño constancia disso. Ok, obrigada. Nada. Eu gostava só de fazer um pequenino comentário, não sei se me conseguem ouvir bem Sim, na sala. Liliana, claro que sim. Pronto, não querendo tirar aqui o protagonismo das galhas que o Paco escolheu do amieiro e a outra também com a distribuição rara. Pessoalmente, eu gostei muito de encontrar a galha no tomilho, no Thymus caespititus, porque é uma espécie que não tem a planta não tem uma distribuição por aí além, é algo limitada, e encontrar uma galha, para mim foi assim, pronto, acho que todos temos algumas espécies de plantas favoritas Bastante e- mais. sim, pronto, e estas aromáticas são umas das que eu gosto mais. E encontrar uma galha, fiquei fascinada, porque depois acabou por ser super frequente naquela região, onde havia tomilho, normalmente havia a galha. E lá está, encontramos muitíssimo no período do verão, quando voltámos no inverno, os tomilhos estavam por lá, mas a galha já não era visível. Portanto, os timings também são importantes. Pois imagino que não se saiba, se sabe tão pouco de galhas, sabe-se pouquíssimo também da fenologia dos organismos associados à formação das galhas, não é? Imagino que exista pouquíssima informação. Sí, existe mesmo, o sea, só para algunhas gallas moito ben estudadas e que temos eses dados, mas há moitas especies de gallas onde non se sabe, o sea, non se sabe, non se ten, sábese, ai, desculpen, sábese máis ou menos aproximado, pois é na primavera, despois aparece, demora un ano e volta e tal, non sei que, mas non se sabe nas rexións, digamos, non se sabe, non se coñece cual é a fenoloxía certa desas especies. Eh, Por exemplo, é o caso do... Como chama isto? Há un caso curioso, isto é un bocado máis lateral, por exemplo, que é o caso do Triquilogaster, epá, há unha fenoloxía descrita, há unha fenoloxía ben descrita no caso do hemisferio sur, po caso do hemisferio norte non se sabía nada. E continua, o sea, foi introducido e moito ben, e foi con moito suceso, mas a fenoloxía, de facto, mudou un bocadito Claro. con respecto ao hemisferio sur, o cual os nosos colegas do hemisferio sur tamén ficaron fascinados con ese facto de, epá, A pois, resposta, sim, a resposta, a adaptação, não é? A resposta exactamente, a adaptación. E pois a outra coisa que hai que ter en conta, que epá, foi unha das nosas grandes dificultades con este proxecto, que é que as condicións meteorolóxicas, as condicións fenolóxicas en media alta montaña, ou baixa montaña, como quixeran chamar o Parque Nacional do Albán, son totalmente diferentes ao que nós estamos acostumados a ver, por exemplo, a volta de Coimbra, na Lousá, pronto, ou, por exemplo, na Serra como chama isto? En Arouca, por exemplo. Eh, Lá nós chegamos no Brown, acho que foi, si foi no Brown, nós chegamos fomos no Brown, e por exemplo, na base en Vilarreal tiñamos os carballos lindos, lindos, mesmo lindos. Continuamos a subir e estaban lindos. De repente estaban xa todos pasados. Xa estaban as ollas Ao contrário do espectável. Perdón, no Brown, na primavera no, desculpa, foi no outono. Estaban todos, non, foi no Brown, foi no Brown. Non estaban pasados sequer, é que nin sequera habían comezado a formar as follas, o sea, estaban Sim, aínda sim, atrasados. sim. A fenologia é toda muito mais atrasada. É moito máis atrasado e moita xente non ten en conta iso moitas veces. Perdemos o Paco. Liliana, estás connosco ou fomos nós? Fomos Eu nós, estou a fomos ouvir ao o ar. Paco e a voz. Ficou Eu congelado. estou a ouvir a todo mundo, non te estou a ver mexer, eso sí, estás congelada. Sim. Sim? Agora sim, melhor. já se mexem. Ok. Pronto, pois falaba iso, a fenoloxía no local foi un grande desafío para nós porque, de facto, nós temos eu personalmente teño a convicción de que poderíamos haber encontrado ou registrado moitas máis especies de gallas
se houbésemos ido no momento máis adecuado. Nós non chegamos como chama? Non chegamos a encontrar, a coincidir co pico fenolóxico de moitas especies de gallas por causa das plantas. Agora não estamos a ouvir a Sílvia. Está silenciada, Silvia. Ah. Tivemos outro problema técnico, que a televisão foi abaixo, outra vez a televisão hoje não quer colaborar connosco, mas a faz gente mal. tem um computador backup e continua a seguir tudo. Non faz mal, coisas que acontecem. Sim, claro, o facto de se trabalhar a uma altitude diferente altera todos os padrões. É, Cronológico. Agora não sei onde é que deve ser. Sim, Sim. aí, exato. Mas eu animo a todo mundo mesmo, o sea, eu animo a todo mundo, pá, cando façan camiñadas, tenten ollar non só para as plantas, senón o que está na propia planta, tenten ollar, porque van encontrar coisas mesmo fascinantes, mesmo. sim. Mesmo. Eu, por acaso, a mim chama-me bastante a atenção, mas é raro fotografar, ou seja, eu até as vejo, mas depois não as registro, que é uma pena. Tenho Pois. que começar a registrar também. Pois. Eso é certo. Nós tentamos registrar todo o que conseguimos con fotografía. Neste caso, utilizamos a plataforma iNaturalist porque demora un bocadito tirar boas fotografías de gallas, demora un bocadito. Por tanto, epá, co telemóvel, unha fotografía máis ou menos focada xa te dá unha indicación. Claro. Mas sí, moita xente acontecelle iso, o sea, rexistra. Eu teño recibí moitas mensaxes de en plan, encontrei esa en San Pedro do Sul, encontrei esa outra en Aveiro, non sei que. E eu pensando, eso onde fica, en que parte de Aveiro? O sea, pá, Claro, porque depois depende muito do tipo de habitat, do tipo de exactamente. É todo moito, o sea, son dados valiosos, está ben? Non quero tirarlle a importancia a esas mensaxes, a eses dados, son dados valiosos. Mas, se conseguimos ter un bocado máis de resolución, co que dices tú, de registrar, tirar unha foto, sempre Sim, axuda hoje em dia moito máis. todos com os dispositivos todos com GPS, ou seja, é muito fácil Exactamente, ter dados exactamente, mais geograficamente explícitos, não é? Exatamente. exatamente. Agora o grande desafío que nos fica é nós só estamos a procurar gallas raras, mas agora o grande desafío é procurar gallas nas plantas raras ou nas plantas protegidas. Ah, sim. Isso Esse é ainda o é grande mais desafío. difícil. Está Também bem? tens que encontrar as plantas raras e depois elas têm que ter galhas. Exatamente. Pronto, se houver alguén que gostar deste desafío, é un desafío bastante... Olha, tens que falar com a Sara e temos aqui o Afonso também. A Sara Lopes e o Afonso têm trabalhado sempre com flora ameaçada. Por isso têm que estar Pronto, com os olhos abertos a ver se vêem coisas esquisitas. exatamente, é iso mesmo. Iso mesmo. Está bem? Pronto. Ó, Paco, muito obrigada. Eu gostei imenso, gostei mesmo muito. Parabéns por todo o trabalho. Obrigado. À equipa toda, à Liliana também que aqui está e a todos os ajudantes humanos e não humanos, a companhia também dos animais de estimação, não é? E muito obrigada, a sério, pela partilha do projeto e parabéns por todo o trabalho feito, não é? Obrigado. Moito obrigado. Vemo-nos da próxima vez que vieres a Coimbra e pronto, Vamos falando então. é isso. Tá bom, fica Vá, bem. obrigado a todos. Tchau, tchau. Un abrazo, chao, chao.